Buenos días, queridos compañeros. La semana que buenos días, serán para ti. Vale. Estamos a venres 27 de marzo na 22ª edición da Semana Cultural. E tamén está de cumpleaños a nosa querida compañeira Sara. Vamos a comentar. Eso, 18 anos. Que na... Un momento que vou por o meu detalle. Dalle o regalo á Maja. Que me compraron un regalo logo. Sí. Estou moi agradecida. Un florero. Gracias. Pero ver sin flores. Gracias a todos os compañeiros. Estou moi contenta de recibir un Un doito. pouquinho cerro para que lle... Trabajo. as flores. Moi ben, pois aí pegarei as flores. Grazas ao Dito Irene por isto, ti, por este detalle. tamén iremos de reenganche, non? Non sei. Está ben. Porque hai Vamos de días reganche que- porque llevamos os días de festa. Porque estuve tamén de cumpleanos e agora Llevamos pues celebraremos. os días de festa nos tres. Non invitamos a ninguén máis. Ben, vamos ao que viñemos. Aí está. Porque... Se non o tempo pasa non facemos nada. Vamos a estiñar vacas fora e non nos metí. Vamos. Pois entón a primeira actividade será de 8:45 a 9:35. Unha vez máis por Ángel Seoane. Este chaval tamén me imagina que de que pasa, Sí. vai dormir aquí ou... Pois se cadra así. Boa! Ben, e será para os alumnos de cuarto de ESO A e C. Se fue. E vai ser na aula porque van tirar o tabique E van xuntar as dúas e van xuntar as dúas aulas e xa... Vai haber reflexión. Ai! Entón, e a vez, solo para seco, Como hai? o filme La ladrona de Sí, libros. un momento. De 8:25 a 10:25. E non lle fagantes caso ao meu compañero non sei que quere. No é... Sí. Ben, este mes será no salón de atos, non será na aula, será no salón de atos, la ladrona de libros. E logo, unha segunda actividade de 9:35 e 10:25, outra vez Ángel Seoane que vai acabar agotado. Begoña, que non se entera. Tienes que perder a que Begoña non se entera. Non se entera, pataca. Ben, entón, pois outra vez Ángel Seoane, o obradoiro de iniciación ao audiovisual. Sí. Esta vez será para os grupos de Dime. cuarto de ESO B. Ajá. E será na aula. Correcto, vale. Disculpa que me chamou o set de maquillaje. Set de maquillaje. Continúa, Sara. Ben. E de 9:35 a 11:35, polo equipo de biblioteca, na biblioteca, un obradoiro de publicidade de novo, porque aquí nos vamos innovar. Porque ante la duda, tu lanza. Tu neumático de confianza. Logo a publicidade será para os grupos, este obradoiro de publicidade será para os grupos de primeiro de ESO A. Esa é só para a segunda metade, non é para a primeira. Unha metade, é que non me acordo como me dixo. Bueno. Creo que é que unha metade vai para un lado e outra metade vai para o outro. Pode ser, Claro, pode pois ser. unha metade vai para o obradoiro, E outra metade, pois irá... cando vai a outra metade? Película. Pa película. Película. Pa película Como de... se está dicindo vergoña. La Isla del Tesoro. Muy bonita esa película. Ajá, aquí está a segunda metade. Claro. Claro. No, é a primeira metade, a segunda metade iba antes. Claro. E será na aula de primeiro ESO A. Non cuspa, Sara. Será la Isla del Tesoro. Eso non me digas, home, que me vou quedar eu aquí diante. Non, é broma, non me cuspeu para nada. Ben. Unha película que non se emitiu nada esta semana. Nada. É descoñecida totalmente, la Isla del Tesoro. É unha novidade, acudide. Será en primeiro de aula. Aula. En primeiro de aula. Faz outra vez. E de 9:35 a 2:25 habrá unha exposición de coches clásicos e será na rotonda de Fandiño, Xa coñecía mundial. que xa é conocida mundialmente, xa iban por calle Rotonda Fandiño. Seramos 10 ou 15 coches, non? Aproximadamente. Clásicos, o sea, clásicos do ano, coño que sei, do 2014, 2012, por aí. Más clásicos. Máis clásicos. Xa a finales do 2014. Vale. Más clásicos. E os grupos serán os de automoción, FP básica, segundo de bachiller non vai ir, Como sempre. electricidade tampouco vai ir. Estar narrando, querido compañeiro Neira, é unha das primeiras actividades a que imos asistir. No. No, porque No. é automoción é FP básica e ti non és de automoción é FP básica. FP básica, e el ten co de PCP. Sabes? Grande decepción acabamos de levar. Ben, Debese... creo, a ver,
7, 9, 35, 10, 25, non creo que sexa toda a mañá mirando pos coches, pero, bueno, Van a estar aí aparcados. eso, supoño que tamén que quen quere ir velos, pues que poderá. E dar unha volta, ben, podes dar unha volta se queredes, tranquilamente. Ao redor deles. A gasolina paga Fandiño, Paga un mandín. non hai problema. Cando vexa a cuenta da biblioteca, bueno. Saludos, Fandiño. Saludos, Fandiño. E tamén de 10, 45, 11, 35 será un obradoiro de iniciación audiovisual, tamén outra novidade. É por Ángel Casal, pero esta vez será para os grupos de terceiro de ESO. Ángel Seoane. Perdón, Ángel Seoane. Ángel Seoane, Casal. Sigo falando baixo. Casal non o conocemos, disculpas desde aquí, non o conocemos. E será na aula, non? De terceiro de ESO A e B. E tamén outra reforma. Claro, van tirar o tabique e xa fan todo tinglado. Ben. E de 10, 45 a 12, 25, isto vai no contar o meu querido compañeiro Rubén Tato Sesto. Ten unha primicia que solo xente como min pode contar. Ben, habrá unha charla para a iniciación, corrígeme se me equivoco, Begoña, os primeiros pasos no mundo da interpretación. Para ser intérpretes, entón sería para ser actriz ou A relatora... Quen vai ser o aparato que vai vir? Un momento. Bueno, home. Mierda, ten isto na pantalla todos os días. Que vai a da limpieza. Ben, pois teño aquí unha imaxe. Recollendo o premio Mestre Mateo a grandísima Sabela Arán. Un forte aplauso para Sabela. Sabela Arán. Que Sabía por ela. Xa nos contaron que naciches no 87. Boa, Veo, boa. pero Non boa cosecha. non te conozco jamás, te vi delante. Pero estou aberto a todo. Actriz e licenciada en comunicación audiovisual. E o grupo serán cuarto de ESO, Espera, primeiro de que bachiller, segundo de mirando- bachiller e segundo de electricidade. Porque electricidade, sí, tamén vai acudir. E na que Sí. estamos invitados vamos ir igual. Vamos a poñer aquí segunda de electricidade. A segundo de bacharelato tamén. Electricidade. E segundo de bac. Vamos ir igual. Fandiño, gracias. Gonzalo, non mires que non ten Facebook. Xa te digo. E o lugar será no salón de actos. Non está arreglado aínda. Que non está mañá, pero para ese día igual está mañá. Pandiño. Pobre Fandiño. Bueno, e de 11, 35, 12, 25, xa rematada esta actividade de Isabel Arán, ¡Oh! haberá o obradoiro de iniciación audiovisual. Tamén por Ángel Seoane, pois que dixo? Sí, Sabela. Que dixo que estaba moi contento, perdón, Que sei que la Sabela, que eso acabo de levar. Sara! cos nosos alumnos. 1, 2, 3, leva outra vez. Que está moi contento con os nosos alumnos, vale, é que quere facer moitas máis charlas para todos. E de terceiro de ESO, será para terceiro de ESO A e B. En donde? En aula. Por qué? Porque non temos outro sitio. No, Van tirar o tabique. xa te o expliquei. Estamos acabando, un ano máis, estamos acabando. E de chamando a casa, que cheguen as notas. E de chamando a casa que... Estamos vai en decir directo, Sí, dicindo xa. son al cuarto, estamos acabando. Antes de nada, queríamos dar as gracias a todos esos profesores que axudaron e facilitaron toda... Todo este trámite, A este traballo. todo este non? trámite que nos axudaron, Está dicindo Begoña que... todos os que nos axudaron, Que hubo moitos, non sei se se pilla, nos deron permiso, É que di que no corazón que quedarán para sempre. quedarán aquí No, sempre. Sempre, ao que faga falta. Aquí quedarán esa línea. Bueno, Bueno, pues continuamos co un obradoiro do que falei eu Outro día. uns martes ou xoves ou ben, foi un día, non me acordo. de papiroflexia, non? Iba a decir eu, Sara, iba a decir Pero que eu. creo que non te sale moi ben. Sí, entón xa. sí que me sale, reflexia. Obradoiro reflexia. Perfecto, O ben. relator será Esther Nouche. Nouche Cabara. Cabrona. É Cristina Espósito, profesora de matemáticas do IR de Curtis. Que debemos estar moi informados coa que papiroflexia que xogo Pois non a conocemos a Cristina. non conoce a Cristina Espósito. Non me sona a mí. Esther Nouche Cabara. Ben, No ir de será Curtis. no
Na un dolor aula... de cabeza impresionante. Sí, me estamos levantando, tía, a mí tamén. Ben, pero... Que che estou levantando, porque vamos, estamos nas noticias. Céntrate. Será para os grupos de terceiro de eso B. Que será na aula. Será na aula. De terceiro iso B. Que debe haber unha aula para todo. Claro. Xa vos meten aí ao... Ben, dito isto, pois, a última actividade será de 12, non No me olvides tu mires así. banco ING Direct, de 0% TAE. Ben, Se mete unha tía clase que de allí, aquí quedache. A ver. Ben, tampouco che preguntei. de 12:45 ás 2:15, porque como é o último día, pois supoño que estaremos un pouco antes. A ver se nos chaman po ano, por volverlo a facer. Sí. Eu iría encantado. Pois tengo que ter moita máis facilidade de facer este traballo. Sí, Ben, sí, sí. pois de 12:45, como Sí, dicía, eso a mismo. 2:15, pois será unha charla que se titulará Democracia e diferenza, un reto do século XXI. 21. XX1. O sea, XX e palo. Non E tiro confundir, porque- non confundir. Con X. Pois será por Francisco Camaño, É charla democrática, non de... ditadura. non de... Bueno, E será Francisco Camaño. que é ex-ministro de Xustiza, Tamén é un doutor do... O goberno socialista. Ben, Socialista. Es ministro, o sea, de Xustiza. un tío que, cuidado. Aí en Suiza, a malla será. E o grupo será en cuarto de soar. Ti tes cuentas en Suiza, Sara? Non, eu por aí, ainda non me fixen demasiado famosa. Bueno, todo chegará. Entonces que fan metida na bolsa? A ver, non me descubres. Mira, miña. O grupo será en cuarto de soar, primeiro de bachiller e segundo de bachiller, que irá a nosa compañera Sara. Aí está, xa non reivindicarei máis o dereito de segundo bachiller. Ben, por nada, solo... E será no salón de actos. Non vos perdades. E con isto, o acto de clausura. Ás 2:30 comenzará como xoves, como mércoles, perdón, así en Bermú. Para todos os que queren asistir. Antes iré, Costa habrá de Oeste ir a de misa. Filadelfia. Antes habrá a misa. E a unha procesión. O Santísimo Santa Acompañado Padre Marín Tecuras. polo Toro Osborne. E nada máis, só recalcar que segundo de electricidade acudirá a charla de saber Arán. que contedes con eles e así finalizamos E que moitas semana gracias. cultural. Muchas gracias por convidarnos, Sí, e por facilitar. facilitar, sobre todo facilitar. E esperemos que o próximo ano pues, Esta os grabación. outros compañeiros Menos mal que non fagan- facemos o que nos sale dos collóns. Menos mal, compañeiro. E esperemos tamén que o próximo ano pues, os nosos compañeiros fagan moitísimo mellor que o Dudo. No, mellor non. O igual, porque mellor é só imposible. Igual. Eu espero que o próximo ano nos volvan a chamar a nós. Tamén. Xa dixo Iker Jiménez. Que dixo? Tonterías, como digo. Ben, Dixo, pois, onde están los Un abrazo, majos. dito isto, que eso, que rematamos a 22ª Semana Cultural e que esperamos outra vinda, Xa, que nos sí. enrollamos máis. E ir para casa aquí algún... Vai chegar as horas, vai para casa. Non sei, Entrega de notas. Entrega de notas. non sei. Nada, ti claro, ti como xa mañaches. Eu non sei ainda se mañei, porque ainda estamos a viernes. Ben, así rematamos. Saúdos e con cuidado. Un abrazo. Conectamos en directo.